Presente e futuro das pensións. Este é o título da charla coloquio que terá lugar mañá venres ás 8 da tarde no Centro Social de Boiro, organizada polo Movemento Galego en Defensa das Pensións Públicas, Modepen. No acto, aberto a toda a veciñanza, intervirán Yolanda Díaz, deputada de En Marea no Congreso, e Guillerme Fontá, secretario xeral de Modepen. Intentar que a xente vexa a realidade da situación, porque a situación é a que non hai máis terá que arde. No Pacto de Toledo recoméndase que efectivamente as pensións se suban en base ao IPC e que se recollan dentro da Constitución. Sale a ministra de turno dicindo de que efectivamente, pero efectivamente, cando e para canto? Que esa é a pregunta que non contestan. Parece ser que, que os 6 primeiros meses deste ano actual vai a ser con referencia ao 1,6% e as mínimas ao 3%, e a partir do sexto mes, sí, van a subirlas con respecto ao IPC, pero solamente para este ano. Cousa que nos negamos rotundamente. Mentre non sea recollido na Constitución, teñen a clara que os pensionistas somos 9,5 millóns de pensionistas e que vamos estar dando aí a cara. O colectivo que continúa a loitar na rúa en defensa do sistema público de pensións prepara tamén para o vindeiro día 2 de febreiro unha concentración multitudinaria ás 12 da mañá na Rúa Peonil de Boiro, coincidindo cunha movilización convocada tamén a nivel nacional. Seguimos nas rúas todos os luns, aquí en concreto en Boiro, no resto do Barbanza xa sabedes que normalmente os sábados pola mañán. Aparte, como o día 2 vai haber unha concentración a nivel nacional, nós faremos unha concentración, pero non no sitio habitual que é na Plaza do Concello, sino na Rúa Peonil, en frente a Plaza de Abastos.